Un bo número de persoas asistiron este pasado domingo na igrexa de San Vicente de Noal, o pregón co que arrancan os actos da Semana Santa sonense. Este ano encargado de dar o pistoletazo oficial ás celebracións foi o arcipreste, párroco e mestre permanente no Obispado de Ourense, Raúl Alfonso González. Aproveitouse ademais este acto para dar a coñecer o amplo programa relixioso previsto para estes días, organizado, como ven sendo costume, pola Confraría da Paixón do Noso Señor, que este ano cumpre ademais o seu 15 aniversario. La Cofradía de la Pasión de Nuestro Señor comeza co obxectivo de darlle un impulso ao patrimonio histórico e cultural de Porto do Son, coidado e restauración das imaxes que heredamos dos nosos antepasados. Facela máis participativa, especialmente por parte dos nenos e xóvenes, que sean continuadores das nosas tradicións e transmisores da nosa fe. Dende o Concello sonense destacaron tamén a labor realizada nestes anos pola Confraría da Paixón do Noso Señor e os seus cofrades, que conseguiron poñer a Semana Santa sonense no lugar que realmente se merece. É orgulloso me sinto de que, como ben dicía o irmán maior, pois xa van alá 15 anos e conseguir que un acto cultural como este pois que se vai celebrando ininterrumpidamente durante 15 anos non é doado. Isto é porque tuvo que haber moita dedicación, moitísimo esforzo, innovación e colaboración. Colaboración que é moi importante, porque, como ben dicía o irmán maior, se non hai colaboración, isto é moi difícil, non? Para que, con esta colaboración de todos, pois conseguimos que estas actividades culturales pois perduren no tempo, se consoliden, que seamos un referente e tamén que seamos pois singulares, non? A confraría aproveitou tamén este acto para renderlle homenaxe a diversas personalidades, entre os que se atopaban os alcaldes que durante estes 15 anos colaboraron coa entidade, buscando un único obxectivo común, darlle un maior pulo á Semana Santa sonense, ou sexa un referente na comarca.